compañeira Eva Cancio e eu, que, bueno, xa vistes no programa e supoño que estaredes desexando que empece esta última sesión da mañá con este título, non? Lleno de siglas raras e cosas, Pero bueno, sentámonos o que, Eva. Sí. Igual que tivemos eso, un repaso de fundamentos, non? Con María e con Beatriz. E tamén esta intervención que acabades de ver, que creo que resulta como moi interesante, non? Ver o desenvolvemento de bibliotecas que levan un percorrido tan grande, non? Unha biblioteca dun cole, unha biblioteca dun instituto. Pois tamén fai falta, e esta última intervención da mañá, que esperamos que sexa, bueno, rápida, breve, pero tamén interesante, porque se trata de, bueno, de ferramentas importantes, non? Para facer as cousas ben e para que poidades facer as cousas ben, pois tamén hai, ás veces, que utilizar eso, ferramentas apropiadas, non? Este Coja Vescolares, con este nome, que, bueno, a verá que diga que non é especialmente atractivo e interesante, pero, bueno, son denominacións que veñen, pois eso, agora falará sobre todo a miña compañeira Eva, non? Deste programa de xestión, da xestión da biblioteca necesario que sustitúe, que venga a sustituir ao proxecto Meiga, non? Que foi un grandísimo avance, un adianto moi potente, pero claro, hai moitos anos xa, nestes eidos da tecnoloxía, pois 20 anos que pode haber ou máis de Meiga, pois claro, son un mundo de tempo, non? Entón, este novo programa é moi interesante, falouse un pouco dele, bueno, vamos ver así unhas pinceladas básicas e algunhas, e resolver quizáis algunha dúbida que podades ter, non? E despois, nada, un momentiño para falar da plataforma que tamén se comentou un pouco, comentou a compañeira Teresa do cole, da plataforma de lectura e préstamo digital, non? Que é un complemento, unha ferramenta, unha posibilidade que tedes, non? Por estares dentro do plan de mellora de bibliotecas escolares, pois para ampliar e enriquecer a vosa colección analóxica con un mundo de posibilidades de préstamo en versión digital. Así que, sen máis, empezamos por falar, empeza Eva con este programa Coja e seguimos despois coa plataforma. Moi ben. Eva. Vamos, sí. Queres que o vas pasando ti ou paso cheo? Sí, vou pasando, sin problema. Vamos a falar agora brevemente un poquinho sobre que é Coja Vescolares, vale? Cales son as principais diferenzas entre este programa de xestión bibliotecaria, que, como acaba de decir Paco, que ven a substituir a Meiga, funcionando. No, ahora cortouse un pouco, a ver. O mellor é... Gracias. Sí. Agora mellor, verdade? Sí? Vale. Moi ben. Bueno, pois vamos aló. Brevemente, que é Coja e que é Coja Vescolares, vale? Bueno, Coja é un programa de xestión bibliotecaria, como hai moitos máis, vale? Meiga, o coñecedes, probablemente sexa o que tedes instalado na vosa biblioteca, pero hai outros programas, como poden ser Biblio, Avies. Pois Coja é un programa de xestión bibliotecaria dos máis empregados a nivel mundial e dos máis avanzados que existen. E o primeiro, a súa vez, que se desenvolveu a partir de software libre. Vale? Facilítanos a xestión documental da nosa biblioteca independentemente do tipo e tamaño de biblioteca escolar, no noso caso. Ben, pois Coja Vescolares é unha adaptación dese Coja original adaptado ás necesidades das bibliotecas escolares galegas. Vale? Que vantaxes pode ofrecer Coja fronte a estes outros programas de xestión bibliotecaria? Bueno, pois a principal é que é un sistema baseado na web. Polo tanto, podemos empregalo dende distintos sistemas operativos e dende múltiples dispositivos. Non precisa de estar instalado nun só ordenador, como pasa co Meiga, e que é algo que nos limita moito na nosa xestión da biblioteca, verdade? Pois, neste caso, cando teñamos Coja funcionando na nosa biblioteca escolar, non estaremos xa limitados a empregar este sistema operativo, que é o único que soporta este programa de xestión bibliotecaria e que ademais está instalado normalmente só nun dispositivo. Polo tanto,
ao final limita incluso a configuración do horario do equipo de biblioteca, porque realmente ás veces non ten moito sentido ter a 2, 3 persoas traballando na biblioteca escolar cando só unha delas pode estar facendo determinadas xestións co ordenador de xestión da biblioteca, non? Pois aquí poderemos ter a 2, 3, 4 persoas simultaneamente incluso traballando en Coja. Pois unha persoa pode estar catalogando, a vez que outra pode estar xerando lotes de etiquetas, a vez que outra pode estar extraendo informes. Entón facilita moitísimo o traballo no día a día da biblioteca escolar xa só porque é unha ferramenta web, vale? Permite, ademais, traballar con varias pestanas abertas ao mesmo tempo. Proporciona moitísimas máis ferramentas que outros programas de xestión bibliotecaria. Pois, por exemplo, podemos crear e xestionar lotes de etiquetas para imprimir os tejuelos todos de vez e non ter que ir de un en un, que ralentiza moito o traballo, non? Podemos crear e xestionar tamén maletas viaxeiras, informes, listaxes que poden ser públicas, privadas. É dicir, hai un mundo de ferramentas e posibilidades que Meiga e outros programas de xestión xa obsoletos pois non contemplaban. Unha das principais vantaxes, que así non lo fan saber as persoas, as bibliotecarias, bibliotecarios que xa utilizan Coja nas súas bibliotecas escolares, é que axiliza moitísimo a circulación de fondos, porque cada un dos libros, dos fondos documentais que temos na nosa biblioteca escolar, terán un código de barras que identifica a ese exemplar en concreto. De forma que xa non precisamos teclear manualmente, buscar e teclear manualmente o número de usuario ou usuaria para facerlle un préstamo, para buscar entre o listado de títulos que ten prestados cal hai que devolver, que era moito máis farragoso, non? Con Coja agora, cun lector de código de barras, facemos préstamos e devolucións nun segundo. Entón, moi especialmente valoran esta vantaxe aquelas bibliotecas moi grandes, nas que especialmente en períodos curtos de tempo, como pode ser un recreo de 20-30 minutos, tiñan moito volume de préstamos e devolucións. Pois poder facer préstamos e devolucións só lendo códigos de barras axiliza moitísimo esta circulación de fondos, non? E xa por último, pero quizáis a vantaxe máis importante, é que tamén simplifica moitísimo e axiliza moitísimo o proceso de catalogación derivada. Xa non teremos que acudir a outros servidores externos, a Rebeca ou outros repositorios para descargar os rexistros bibliográficos, xa estarán incorporados no propio programa de xestión, vale? Entón, pensade ademais que a día de hoxe son unhas 400 bibliotecas escolares que xa teñen Coja nas súas bibliotecas, a maior parte delas son de CEIPs e IES, así que moi probablemente a maior parte dos libros e outros fondos que irades catalogar vos xa están incorporados en Coja. Entón, non os teredes que catalogar vos, simplemente será incorporar ese ítem que xa existe, xa está creado a vosa biblioteca, vale? Entón, isto é certo que é unha grandísima ventaxe, porque axiliza moitísimo a catalogación, pero tamén podería ser un pouco un arma de doble filo, non? Porque invítanos a ser, temos que intentar ser o máis rigorosos posibles na catalogación, porque o certo é que entre todos estamos construindo esta base de datos, este catálogo único, e se catalogamos ben os libros, é certo que facilitamos o traballo de todos os nosos compañeiros de todas as bibliotecas escolares, pero se non o facemos ben, tamén estamos entorpecendo o traballo de todas as bibliotecas. Os rexistros que nos creamos para a nosa biblioteca son públicos e están disponibles para todas as bibliotecas escolares, vale? Aínda que non vamos a facer agora unha xornada de formación sobre Coja, simplemente quería ensinarvos un pouquiño esa pantalla, que é a pantalla principal do programa, para que vexades simplemente que a interfaz de Coja é moito máis limpa, é moito máis, intuitiva que a que pode ser a de Meiga, non? Tedes todo á vista e é un programa que se manexa facilmente. É certo que ao principio pode costar un pouquiño ese cambio, non? Porque, visualmente é ben distinto a Meiga, pero é bastante intuitiva, vale? A aplicación. Unha das grandes dúbidas que así nos chegan á asesoría é pero como é eso da migración, non? Que teño que facer? Que teño que facer antes da migración? Que vai pasar? O primeiro paso para facer a migración, para todas as bibliotecas escolares que van facer a migración das súas bases de datos na seguinte fase, é establecer un contacto inicial cos técnicos, co equipo de persoas que desenvolven estas migracións, vale? O primeiro que fan estes técnicos é analizar a vosa base de datos que tedes en Meiga, vale? E de aí extraen un informe
no que recollen que campos da catalogación non están cubertos ou non están ben e de que rexistros bibliográficos se trata, vale? Facilitan vos ese informe a vos para que teñades un tempo para revisar eses campos da catalogación que poden estar incompletos e os cubrades, vale? Axendades con eles, ademais, a data da migración, é dicir, igual establecedes o contacto inicial en setembro e logo non migrades ata dentro de 3, 4, 5 meses, é dicir, tedes aí un período de tempo para facer esa depuración do catálogo na medida das vosas posibilidades. O ideal sería poder depurar todos eses campos que non están completos antes da migración, pero bueno, ás veces non é posible, pois por falta de tempo, e podese facer despois, vale? Sen problema, unha vez trasladados os datos. Despois trasladanse eses datos, vale? Faise efectiva esa migración de datos e iniciamos a colocación dos códigos de barras neses exemplares que veñen migrados de Meiga, vale? E digo iniciamos porque é un proceso que pode levar tempo. Cada biblioteca organiza o seu xeito e contando cos recursos persoais dos que poda facer uso, non? Pois dende profesorado, evidentemente o equipo de biblioteca, non? Pero ás veces implican a todo o claustro, a familias, axudantes da biblioteca que poden, bueno, axilizar un pouquiño este proceso. Pero vamos, en calquera caso, non hai un prazo establecido no que haxa que ter todos os códigos de barras pegados nos libros, é dicir, é algo que leva tempo, é unha preocupación habitual dos responsables da biblioteca. Bueno, pero canto tempo teño para ter todo xa? Pois, bueno, é un proceso, leva o seu tempo. Tamén é certo que vos podedes empregar igualmente o programa, aínda que non teñades os códigos de barras pegadas nos libros, vale? Simplemente, pois non estaríades aproveitando esa ventaxa que supón facer préstamos e devolucións co lector, vale? E, bueno, unha vez que xa temos Coja a pleno funcionamento no centro, pois xa empezaríamos a facer todos os préstamos e devolucións co programa e tamén a catalogar os novos fondos co programa, vale? Cada vez que catalogamos un fondo documental con Coja, xeramos o tejuelo, a pegatina que colocamos na parte inferior do lombo do libro, igual que o facíamos con Meiga, vale? O tejuelo é o mesmo, o que xera Meiga que o que xera Coja, e a maiores o que imos xerar é ese código de barras do libro que acabamos de catalogar, pois xa o pegamos nese momento, vale? A outra gran dúbida habitual é cando migrará a biblioteca do meu centro. Bueno, que saibades que está prevista a migración de todas as bases de datos de Meiga a Coja de todos os centros Plan B, vale? Nos próximos anos. Nos non temos a día de hoxe unha cronoloxía tan a longo prazo. Sí que é certo que vanse migrando por orde de antigüidade en Plan B, vale? Entón, os Plan Bs máis antigos son os primeiros que van a migrar a súa base de datos a Coja. Vos acabades de entrar no Plan B este curso, así que previsiblemente e cos datos que temos hoxe en riba da mesa, pois aínda queda un pouquiño, uns anos, para que migredes, vale? Pero, bueno, en calquera caso, non tedes que facer unha solicitude como tal, vale? Como vai por orde de adhesión ao programa Plan B, pois chegado o momento de que migren as vosas bibliotecas, contactarán con vos dende a Asesoría de Bibliotecas Escolares para informarvos de que ides iniciar este proceso de migración, vale? Bueno, sobre se hai algunha alternativa á migración ou non, o certo é que dende este curso escolar estamos ofrecendo, e así se vos comunicou tamén por correo electrónico recientemente, outra posibilidade, non? Que sabemos, porque así non lo fixeron chegar e así non lo solicitaron dende algunhas bibliotecas escolares que preferían non migrar por distintas circunstancias, vale? Pois, por exemplo, hai bibliotecas, hai responsables de bibliotecas que non querían ter que esperar tantos anos a migración, pois porque estaban tendo certas dificultades no emprego de Meiga ou porque non teñen o catálogo moi depurado, máis ben, pois, claro, quizáis se pola nosa biblioteca pasou moita xente previamente con non moita formación e catalogaba cada un, bueno, baixo un pouco o seu criterio, pois é certo que agora facer toda esta tarefa de depuración do catálogo, pois pode ser un pouquiño farragoso, non? Entón, bueno, por distintas casuísticas hai bibliotecas escolares que prefiren non esperar a esa data de migración e solicitar a implementación de Coja sen migración de datos, vale? Sería implementar o programa, pero cun catálogo baleiro. É interesante neses casos, nos casos de que a biblioteca sexa consciente de que o seu catálogo non está en moi bo estado, vale? Porque teñen moitísimos campos de catalogación incompletos ou incorrectos e ese proceso de depurado do catálogo pois, sería complexo, ou naquelas bibliotecas recén incorporadas ao Plan B, como podería ser o voso caso, pero que aínda teñen moi pouquiño catalogado, vale? Pois, bueno,
quizáis empezar de cero en Coja, si teño que meter só 500, 1000, 2000 libros, pois non é un traballo tan imposible, non, de abordar como quizáis para unha biblioteca de 10.000, 15.000, 20.000 volumes, que incorporar todo eso de cero, bueno, pues evidentemente é un traballo importante, vale? Que saibades que esta solicitude sí que a poderíades facer en calquera momento, vale? Si o curso que ven en 2, 3 anos, antes da migración, obviamente, desexades implementar Coja sen migración de datos, é algo que podedes facer en calquera momento, vale? Baixo solicitude. E, bueno, simplemente que saibades que na nosa página web, na columna da esquerda, tedes un bloque que pon Coja Escolares e aí dentro tedes o enlace a un documento con preguntas frecuentes e un enlace aos recursos, onde tedes todo o repositorio de materiais que xa están colgados, disponibles, para descarga na nosa página web. Vale? Aí tedes o manual completo do programa, e tamén breves tutoriais en PDF, videotutoriais temáticos, todo o repositorio de webinars que se viron facendo todos estes anos. Así que, nada, e ainda así, se tedes calquera dúbida, calquera cuestión que vos, bueno, que irades comentar, pois podedes contactar con nós tamén por teléfono ou por correo electrónico e resolvemos todas as dúbidas ou as inquedanzas que vos poidan xurdir ao respecto. Vale? E xa, sen máis, pasolle a palabra ao meu compañeiro que vos vai falar agora sobre a plataforma de libro digital. O te paso yo. Bueno, podemos darlle un aplauso a Eva porque creo que foi así como moi... non? Moi sintética e moi clara, non? Bueno, non sei se tedes algunha dúbida así rápida, que algo que non vos quedara así moi claro sobre esta primeira parte. Non? Ves como foi... Quedou todo claro. Así, esta semblanza, non? Rápida. A ver, é o programa de xestión. É unha... Pero sí que seguramente as dúbidas son, sobre todo, nos xurden sobre todo neste momento da migración, non? Nesta cuestión de decir, e que farei, non? Si agardo a que me chamen para migrar esta colección, isto que temos xa catalogado, ou quizáis si vamos a facer un expurgo moi potente ao principio, e se temos aquelo un pouco manga por hombro e tal, digo, bueno, pois mira, arremangámonos e collemos de cero e volvemos a empezar e facemos un catálogo novo con cuidado e con esta ferramenta nova e tal. Entón, bueno, calquera dúbida, vos chamade e falamos e organizamos, vale? E agora... hai unha dúbida, perdón. Sí, como te chamas? Elena. Puede ser de la pantalla. Sí. La pantalla. Que ponen eso no apaga. La pantalla. Si no la apaga esta. Debe ser esto. Debe ser de la pantalla, ¿no? Que tiene que refrescar. Ahí. Ah, vale. Moi ben. Bueno, pois, continuamos entón. Continuamos con esta segunda parte, non? Isto é outra cuestión, tamén é tecnolóxica, pero é, digamos, bueno, para disfrutar e non tanto como para traballar como Coja, que tamén ten o seu disfrute, pero, bueno, non é mesmo, non? E invito-vos, se vos parece, non sei a ver que cobertura tedes, pero, bueno, vexo que hai compañeiras que están cos teléfonos aí a tope, supoño que, bueno, apuntando cousas, tomando notas, etc. Entón, xa que tedes os teléfonos, que collades os móviles, por si quizáis algunha de vos non coñece a plataforma LB2, pois poñede, se queredes, en Google, LB2, así, como que irades, sin guión e tal, da igual, que aparecerá seguramente de primeira esta dirección, non? Entón, con esa dirección primeira que atoparedes no buscador, podedes entrar
na plataforma LB2 de xeito, diríamos, pois como entraríades se utilizades un computador, non? Un ordenador, un portátil ou un computador de mesa e tal, non? E sería, bueno, pois unha versión que ten así un formato máis axeitado para un teléfono, pero bueno, non? A mellor maneira de entrar será outra, que sería descargar as apps gratuitas, non? Se tedes, pois, un teléfono de Mac ou se non, se é, pois, vamos, co sistema de calquera outro, non? Android. Perdón. Android. Sí, Android, por exemplo, e tal. Bueno, para cada sistema hai unha aplicación na Play Store e tal, que descargades gratuita para utilizar, entón, xa, pues, utilizarías a aplicación máis axeitada para unha tablet, para un teléfono. Pero, bueno, simplemente con entrar na dirección podedes ir vendo, e a medida que falemos un pouco, pues, tamén podedes ir curioseando un pouco, porque isto é unha plataforma digital de lectura e de préstamo, que, como veredes, ten, pues, unha apariencia moi intuitiva, moi rapidamente fácil de usar e clara, non? O que pasa é que, como non estaredes logueados agora, pois non se non entrastes antes, igual non podedes coller algo en préstamo, pero sí ver todo o que hai e curiosear, vale? Entón, vamos comentar un pouco pois, en que consiste esta ferramenta, que é pois, algo que tedes acceso nos vosos centros, toda a vosa comunidade educativa, polo feito pois, de formar parte do plan de mellora de bibliotecas escolares. Vale? Retomo un parágrafo que tamén mencionaron as compañeiras na primeira intervención da mañá, que bueno, sí, tomado das directrices, non? de IFLA, porque xa hai tempo, non? Que nestas directrices que son da UNESCO e son para todo o mundo, pois que falaba de que a biblioteca escolar é un espazo de aprendizaxe físico, pero tamén digital, non? Ese carácter híbrido, e isto que desde aí xa moitos anos está presente, non? Na definición, na idea que temos dunha biblioteca escolar moderna, pero que, bueno, unha cousa é dicilo e outra é buscar o xeito, non? De darlle forma a esta cuestión, non? É dicir, bueno, e este carácter digital, este carácter híbrido, como se articula, como se organiza, non? Bueno, nos contamos con esta ferramenta, xa de paso vos conto porque se chama así E-LBE.2, porque todo eso, claro, é así como moi críptico, non? Pero bueno, fixadevos que LBE pois, son as siglas de lectura nas bibliotecas escolares, non? Lectura nas bibliotecas escolares, e o guiño da E diante, pois, os e-readers, os e-books, os e-lectura nas bibliotecas escolares. Esa era, digamos, esa foi a primeira idea, e estamos falando pois, do ano 2010, 11, 12, vale? Neses anos que foi cando xurdiu este proxecto que lle chamamos así, proxecto ELBE. O proxecto ELBE era, pois eso, unha primeira incursión, non? Na búsqueda pois, de que forma articulamos esa biblioteca híbrida, non? Nas bibliotecas escolares de Galicia, é dicir, bueno, temos que ir pensando en incorporar esta cuestión da lectura digital, non? De novos soportes e formatos de luz, non? Como di Irene Vallejo no seu manifesto, non? É dicir, a lectura que xa non é en papel, sino que é lectura de luz, non? En pantalla. Entón, daquela, empezamos polo soporte, empezamos polo hardware, non? Empezamos máis centrados pois nesa idea de decir, bueno, pois nas bibliotecas teremos que ter lectores, non? E readers, para poder utilizar. Ese primeiro proxecto ELBE pois foi un proxecto piloto nunha selección de, pois, creo que eran 70 ou 75, acordaraste, Pilar, verdad? Por aí, penso que non, 75 centros así piloto, bibliotecas escolares potentes, bonitas, non? Con traballo, con xente interesante, equipos dinámicos e tal, para que probaran, non? Entón, bueno, pois probaron a ter unhas e-readers e decir, bueno, utilizade, probade, e vamos a ver que facemos con isto, non? E logo, pois, contádenos e vamos avanzando neste proxecto, non? E claro, pois, bueno, as experiencias foron diversas, pero había algo que pouco a pouco, non? Ano tras ano, sempre se nos iba presentando, que decir, a cuestión igual non é tanto xa ter e-readers, non? Porque ademais os e-readers teñen unhas características que logo, bueno, pois as tablets e outros dispositivos de tipo portátil, pois foron, bueno, pois ofrecendo, non, outras maneiras tamén de ler en digital que tamén, bueno, pois competían claramente e tal. E
digamos que empezaba a ser a cuestión de mirar que a gran dificultade para manexarse na lectura digital nas bibliotecas escolares, en calquera sitio, pero nas bibliotecas en especial, porque pensade, nas bibliotecas facemos préstamo, non? É un concepto que non é exactamente igual a comprar, non? Entón, era, pois, o contido, non? Os contidos, tanto oye, de onde sacamos os contidos, onde están eses contidos digitais, non? Onde hai criterio para seleccionar eses contidos digitais, a onde acudimos para eso, non? E entón, bueno, dentro do noso Plan LIA e deste último Plan LIA no que estamos agora, non? Do ano 20, 21 ou 25, pois, enmarcado na hora de ler, enmarcado na cuestión fundamental, non? De fomentar a lectura, de traballar o fomento da lectura, pois, bueno, estaba esta evolución necesaria, non? Do proxecto ELBE, nun proxecto que empezara a incidir, decir, bueno, vamos a ofrecer contido, non? Porque, ao final, aí é onde estábamos mirando a dificultade, non? E, bueno, aí empezamos con outro proxecto piloto, segunda parte deste ELBE2 centrado máis no contido, con esta plataforma que empezou outra vez con un proxecto piloto, con unha selección de 50 centros, daqueles 75 primeiros, pois 50 aos que agora lles ofrecíamos unha primeira versión, non? Dunha plataforma que fomos construindo moi pouquiño a pouco, a principio, pois, con 100, 200, 300, empezamos ao mellor, non recordo exactamente, pero creo que no primeiro momento eran, sí, 50 centros, pero digo que serían ao mellor alrededor de 800 ou 900 fondos, porque era a primeira selección de fondos, non? Que íbamos facendo. E como era a selección de fondos? Si mirades, estivestes curioseando un pouco, pois veredes que utilizamos os criterios que utilizades e que propoñemos para as bibliotecas escolares na súa versión analóxica. Os mesmos criterios dos que falaron as compañeiras, María e Bea ao principio, que falou Nine, que falou Teresa dos seus coles. Criterios que non priman a cantidade, priman a calidade e o criterio da escolla, a equilibrio, cuestións de equilibrio lingüístico, pero tamén deses equilibrios entre libro informativo, libro de ficción, libros adecuados para todos. Claro, aquí temos unha dificultade engadida. Esta é a mesma proposta para todas as bibliotecas escolares de Galicia. Infantil, primaria, secundaria, formación profesional, etcétera, etcétera. Entón, bueno, pues ten as súas características, non? Pero, digamos que é unha proposta única, non? Bueno, isto é o que é el B2, non? Vale, védelo aí. Agora mesmo estamos máis de 3.000, estamos máis ben en 4.000, se mirades por aí, xa o veredes, non? E están disponibles para ver en pantalla, en todo tipo de dispositivos, incluídos tamén os e-readers, Vale, que xa se van usando cada vez menos, non? Pero, bueno, se poden utilizar tamén, evidentemente. Para todos os usuarios e usuarias, para todas as persoas que sexan usuarios que teñan o carné da biblioteca escolar, vale? Alumnos, por suposto, profesorado tamén, pero familias tamén. Vale, resumido en 4 puntos fundamentales que son importantes de comentar, esta colección é unha colección compartida, ou seja, a mesma, non? Son, 3.000 e pico libros, audiolibros, podcast, hai unha sección amplia de podcast, hai audiolibros, é unha sección non tan ampla, vale? E aquí acusamos moito a cuestión do equilibrio lingüístico. Hai poucos audiolibros todavía en galego e entón nos que traballamos con unha colección que queremos que estea equilibrada, aquí sí que hai un 50%, máis dun 50% de contido en galego, pois nos audiolibros vamos pasiño a pasiño porque temos que ir equilibrando, non? Pero, bueno, hai, digamos, moitos formatos. Tamén é unha colección adecuada, non? Entendemos que, ou intentamos que sexa unha colección adecuada a pois eso que vos comentaba, non? Igual que calquera das vosas bibliotecas, pois esta tamén, non? Que sexa adecuada para pois os centros educativos e as bibliotecas do Plan B. Unha colección que tamén, bueno, é unha colección que ten esa característica, non? Que é accesible os 365 días do ano, as 24 horas do día, para todos, vale? Que non hai ninguna limitación nese sentido e iso tamén é moi interesante, non? Que se pode consumir online,
que é a maneira, digamos, mellor e máis ágil e máis cómoda, pero que tamén se pode consumir offline, que é dicir, podense descargar, non? Calquera das lecturas, igual que as podes estar consumindo sin necesidade de descargas, si ves que vas a estar nun momento dado ou nun espacio de tempo sin conexión a internet ou o que sexa, podes descargar nos dispositivos e están aí cos tempos de préstamo igual e todo, vale? E por último, que tamén é importante desde o principio, pois é unha colección coidada e tamén unha colección que é segura, non? Ou seja, unha colección, pois eso, baixo os criterios que manexamos todos, bueno, pois eso, cos títulos escollidos nos que non vamos a topar sorpresas extrañas ni nada por estilo. Ainda que sempre pode haber alguén que se sorprenda, sabe Dios de qué, non? Como comentábamos antes, pero bueno, temos criterios para defender a escolla, vale? Bueno, máis cousas, moi breve, Biblioteca inclusiva e compensadora. Esta ferramenta digital, esta aplicación, ten algunhas características que facilitan a lectura, incluso ten algúns detalles que se poden utilizar para traballar con persoas que teñan dificultades para a lectura de tipo de accesibilidade, incluso física ou sensorial, etc. Hai unha tipografía específica que parece ser que funciona especialmente ben para persoas con dislexia, pero en calquera caso todas as características que ten unha ferramenta digital, que podes manexar a tipografía, as cores, os tamaños de letra, etc., a iluminación, todas estas cousas. Bueno, isto ben. Así, algunhas características moi brevemente expostas para que teñades en conta, pero bueno. Vedes que hai variedade de temáticas. Isto de catálogo inteligente, bueno, igual é un pouco así excesivo, non? Pero quere decir, fala de que, bueno, pues, si mirades, veredes que esta é unha aplicación que ten unha apariencia que pode recordar a, non sei, a calquera plataforma de préstamo de vídeo, non? Netflix ou HBO, que sexa tal. E entón, como estas plataformas, pois tamén ten esas características, non? Que vedes que se vai adaptando ás preferencias do usuario, non? Sí ou non? Entón, cada vez que entrades, se sodes socios de alguna destas plataformas, vedes que esa selección de pelis que vos ofrecen, pois cada vez vos retratan vos máis, non? Eu non sei por que me ofrece as que sempre me sorprende das que me ofrece a mí, pero bueno, debe ser, pero son un retrato, non? E últimamente incluso quedei moi sorprendido porque ata da mesma película a diferentes usuarios lles ofrece carátulas distintas. Impresionante, Isto, outro día vin no perfil penso que era da miña muller, dunha persona da miña familia femenina que lle aparecía a película Rocky con unha imaxe de como se fose unha película de amor, sabes? O sea, un momento así entre Rocky e a novia, sabes? E digo, fíjate como hasta ese punto, este catálogo fai cousas deste tipo, vale? Vai, digamos, afinando a búsqueda para que cada quen vaya topando lecturas semellantes ou na liña de outras que se fixeron antes, etc. En cada momento e lugar, ese módulo de accesibilidade que vos comentaba ao principio, acceso desde 6 dispositivos diferentes, sincronización no último punto de acceso, bueno, para cada usuario, enténdese, non? Vale. Cada usuario pode acceder desde 6 dispositivos diferentes a mesma lectura, recordándolle en que páxina vai e tal, estades lendo no teléfono, eu leo moito, por exemplo, utilizo moito o teléfono con esta plataforma, pero ides noutro momento ao computador e aparece a mesma lectura na que estades, na páxina que estades, etc. Hasta 6 á vez, non? Estadísticas de lectura en tempo real. Vale, aquí non di unha cousa que é moi interesante desde o punto de vista dos coles e dos institutos, non? Que esta é unha ferramenta que, ademais, sempre pensamos moi interesante para os clubs de lectura, non? Pensando que un club de lectura é, pois eso, cando menos grupos de lectura nas que, en moitas das ocasións, todas as persoas que conforman ese grupo de lectura están lendo unha mesma obra, non? Para poder despois xuntarse, comentar as súas sensacións, etc. Entón, cando nos enfrentamos a que un grupo grande de alumnado que lle queremos pedir que lean unha mesma obra, pois ás veces tamén nos enfrentamos a que teñen ou non máis ou menos medios, non? E procuramos ter algúns exemplares para que poda todo o mundo ter. Bueno, pois aquí temos todas as lecturas, todos os fondos que están nesta plataforma LB2 están contratados co que se chama concorrencia
infinita, non? Quer decir, non teñen límite de préstamos, vale? Entón, se tedes que emprestar, teñen que ser 30 alumnos de repente que queren coller en préstamo un libro, pois non hai ningún problema, vale? De feito, pode haber 30 en moitos dos institutos de Galiza, 800 e pico no plan B, pois poden estar pedindo miles de libros ao mesmo tempo. Quero dicir, non hai limitación no número de libros que se prestan. Non atoparedes prácticamente nunca, digo prácticamente porque aínda queda algún volumen de algún ano do principio que o mellor ten algunha limitación, pero bueno, normalmente non, vale? Mirade, un apunte mínimo sobre a recomendación que facemos para organizarse nos centros. Esta plataforma ten detrás, digamos, un soporte técnico, non? Unhas empresas que se dedican a dar este soporte. En este caso, no noso caso, é unha empresa moi grande que traballa con, pues, non sei, a meirande parte das comunidades autónomas, por exemplo, de España, non? E entón, en casi todas teñen un plantexamento como moi aberto, non? Son plataformas ao servizo, pois, de toda a comunidade, non? Así en xeral, moi aberto, que procura, pois, bueno, ofrecer a plataforma para todo o mundo que utilicen a tope, con moitísimos fondos, non? E nós, en cambio, facemos unha aposta moi distinta, non? Nesta empresa, por exemplo, sempre temos que estar, digamos, dialogando con eles, porque eles, bueno, pues parecelles que poden ofertar, non? Por que non ofrecedes, cada vez que nos mandan novedades, dice, bueno, temos esta selección de novedades, aí tes 5.000 fondos, non? Pues claro, imaginade en castelán sobre todo, claro, se publican miles e miles de títulos continuamente, non? E nós estamos sempre, digamos, dice, bueno, non nos fai falta 5.000, vamos a escoller destes 5.000, o mellor 50 ou 100, porque a nosa colección vai pouco a pouco e, en cambio, estamos traballando sempre moi en contacto coas editoriais galegas para intentar, non, que ter o máximo de fondos e o máis novedoso, as novedades todas en galego e tal. E a nosa aposta é que toda esta cuestión da plataforma pase pola biblioteca escolar, pase polo filtro, polo voso filtro, e que a dinamización desta plataforma, que nos parece a mellor, e creo que estamos acertando, polos números e polas estadísticas que vemos, non é facer unha oferta masiva, non? É dicir, bueno, pois vou coller e voulle mandar un correo a todos os alumnos do centro dicindolles, temos unha plataforma digital, utilizádea. Non interesa. É moito mellor que o fagades igual que facedes a dinamización da biblioteca e dos fondos das novedades da biblioteca analóxica, vale? A rapaces, a rapazas que veñen, os socios da biblioteca que queren, que saiban que teñen esta posibilidade, que vayan explorando, que fagades o préstamo, sobre todo cando os nenos son máis pequenos e tal, no horario escolar, no horario de biblioteca, nos tempos de biblioteca, nos recreos, nas horas que teñades das bibliotecas, titorías, etc., como os organicedes en cada centro, pero esa dinamización que siga as pautas e os cauces da dinamización dos libros en papel. E por aí creo que vamos ben, non? Familiares que queren utilizar a ferramenta, que veñan á biblioteca, que se fagan un carné, que se fagan socios. A facerse socios, ese código de socio é o código que lles dá acceso á biblioteca virtual na casa para lerren o que queiran. Hai unha colección moi amplia de lecturas para persoas maiores, interesante a tope, de literatura de non ficción tamén, moi ben, vale? Cuidado co tempo, que tempo temos? Ben, vamos rematando, Vamos rematar antes de tempo. Vale, datos globais para rematar, simplemente para que teñades unha idea, pero bueno, nunhas últimas estadísticas que nos ofreceron así, porque vamos mirando como se utiliza a plataforma e tal, pois estamos aí, non? Realmente, o 78% dos centros adscritos xa empezaron a utilizar máis ou menos, non? Pero que xa entraron e teñen usuarios activos na plataforma, cousa que está moi ben, porque hai, ao principio, isto tardou un pouco, non? Porque plantexarse a dinamización así tamén é saber que vamos ir un pouco máis lentos, non? Pero, bueno, vamos lentos, pero vamos ben, non? Pero que xa estamos chegando a eso, 70 e pico, un 80% dos centros que poden, que tedes a disposición esta ferramenta, xa, cando menos, empezaron a utilizala. Vale, genial. 182.000 horas de aprendizaje, xa 182.000 horas de uso, vale? Eso é un número enorme, pero, bueno, estamos falando de moitos centros, de moitos miles de alumnos e profes potenciales, non? 629 centros educativos, 85.700 volúmenes, non? Préstamos que utilizados, 39.000 usuarios que están registrados e funcionando. Bueno, son números que van medrando. De feito,
bueno, estos son do último trimestre xa do ano pasado, do 23, e son números que nos van dando un feedback de que isto, bueno, pois é unha ferramenta útil, que cada vez se utiliza máis e que está guai, vale? Eu penso que, vamos, os animaría a probar, non sei, cantos de... Porque vos xa recibistes, digamos, as claves e todo, non? Del B2 e tal, sin medo, porque non hai represalias ni nada, Levantad a man os que xa utilizastes un pouco esta ferramenta. Bueno, vale. Nada, vedes, todavía estamos aí, menos da mitade, e é normal, vale? Por eso vos decía que estes números do 78% xa utilizando para nós foron como un dato moi interesante, porque hai un ano non chegábamos ni ao 50%, e nos extrañaba un pouco ao principio, non? Porque decías, carai, pero isto é unha ferramenta como moi chula, non? Así, como, cando menos para probar, sabes? Porque fixadevos que despois o uso vai ser, bueno, relativo, vale? Nos gusta ler en papel. Isto é un complemento, vale? Pero é un complemento interesante. Ahora mesmo estamos, por exemplo, traballando, e supoño que moi breve o teremos disponible, para que os técnicos do programa Coja incorporen a posibilidade de que, cando faz unha búsqueda, ou seja, digamos de que incorporen esta colección digital tamén a vosa colección física, non? De xeito de que, cando busquedes un título na vosa biblioteca, si é que non o hai en analóxico, pero sí, está en el B2, xa aparece tamén, e dice, oye, aquí non o hai, pero hai na plataforma. Podelo coller aí en préstamo. Plum. Bueno, unha cousa interesante, non? Porque ás veces tamén a visibilidade destes fondos en digital, bueno, pues non están, digamos, nunha estantería, non están na biblioteca en ningún sitio, entón, o mellor a xente incorporalos en Coja é un xeito tamén de dartes esa difusión, esa visibilidade. Bueno, pois eu podo estar interesada en ler este libro, un alumno ou alumna pregúntame por este libro, busco en Coja, non o temos en papel, ou non o temos nós, pero sí podemos ver en que centro ten en papel, pero quizáis non é un centro da contorna, bueno, pois podemos darlle esa opción a esa familia ou ese alumno que requiere ese fondo de lelo en digital. Un par de datos máis. Este me parecía significativo porque, fixadevos, que marca as horas do día, non? E o nivel de uso da plataforma. E mirade como despega entre as 11 e as 12 da mañá, con que coincide? Sí, corre, creo. Con tempo de lecer, pero non exactamente creo eu, Coa hora de ler, efectivamente, efectivamente, coa hora de ler, vale? E isto é moi interesante, a hora de ler, digo, porque hai un porcentaxe moi alto dos centros que ubican ese tempo de lectura antes e, sobre todo, despois, non? Dese tempo de lecer, non? Aí a volta do recreo, que é un momento como moi interesante, non? De, bueno, pues, volver, leer, tal. E entón, bueno, pues vemos que, claro, digamos que hai moitos centros nos que se fai caso desta iniciativa de decir, oye, dinamizar esta plataforma desde a biblioteca, desde as iniciativas de fomento da lectura do cole, que non é a cuestión de mandar un correo e decir, ala, aí tenéis gratis libros a tope e tal, porque por aí non va a cosa, ¿no? E en cambio por aquí, pues bueno, hai un porcentaxe de uso impresionante. E, bueno, entendemos que de uso interesante. Non está aquí a outro dato, pero sí que hai un dato tamén de que hai bueno, porcentaxe mayoritaria de utilización desta ferramenta, sobre todo en computador. Significa isto, e disgal, hora de ler, eu penso que correlaciona moito con esta, non? O sea, é un uso moi amplio cos computadores que teñen os centros que utilizan para ler moitas veces este recurso digital no que entran a unha plataforma super, bueno, con moitos títulos, moi interesante, non? E este último dato que lle vou dedicar á miña compañeira Pilar San Pedro, que está ali sentada, que veu que xa está felizmente jubilada e sigue vindo porque é unha das fundadoras deste proxecto, non? E de todo isto que estamos falando aquí, o Plan B. Vou dedicar esta seguinte porque creo que lle vai gustar. A ver, Pilar, se che gusta, Non, esta, mira. Non, esa é dispositiva. Esta. Mirade que non é moi habitual, en ningún ámbito que eu coñeza, a ver se Pilar me desminte, que esta plataforma se utiliza e se lee máis en galego que en castelán. Eso está guai,
A que sí que te gusta? Mirade, isto é interesante. Penso que ten algunhas explicacións. Primeiro, ese esforzo de equilibrio de número dos fondos, non? É moi importante, claro, evidentemente. Nesta plataforma podemos ter moitos máis miles de volúmenes de oferta. Pero igual que pasa nas bibliotecas en papel, a parte analóxica, non nos interesa ter moitos miles de volúmenes en todo caso, non? Porque precisamente o que facemos é un esforzo de liberar espazo, expurgar, abrir huecos, que corra el aire e que non se nos llene todo de cosas, non? Bueno, pois na biblioteca digital pásanos o mesmo, non? Podemos ter 5.000, 50.000 e daba igual, pero preferimos ter 4.000 e algo, antes tiñamos 3.000, 2.000 e pico, por qué? Porque imos traballando con Xerais, Galaxia, con estos, con, oye, manda a ver que non tes, de rinoceronte e tal, e os de Sushi Books, pero e os de Cangas sacaron algo tal, sí, pois, oye, venga, e cando temos 10, pois collemos 10 tamén en castelán, ou tal, e pum, pum. Entón, eso, por unha parte, creo que influe moito, non? Pero tamén, por outra, creo que influe moito o que o traballo e que a dinamización desta plataforma vaya da man, bueno, vosa, vaya da man das compañeiras, compañeiros das bibliotecas escolares que están aí, dos clubs de lectura, non? Que fan, pois claro, unha dinamización da lingua galega, non? E que utilizan, que leen masivamente en galego. Entón, claro, de aí salen que estas estatísticas que por pouco, pero carai, un 52,1% que se lee en galego. O uso desta plataforma é en galego, vale? E isto é, vamos, un dato, non sei, como revolucionario, raro, bueno, último que vos decimos, hai unha asistencia técnica permanente, vale? Tamén pasa en Coja, vale? Hai un CAO periférico, un sistema de atención que tedes e tal, claro, e iso, aparte da asesoría de bibliotecas, que temos varias posibilidades para falar con nos e tal, pero esa asistencia máis técnica, dúbidas, oye, el usuario, se me olvidó la contraseña, CAO periférico, al momento. Cualquier duda de tipo técnico con AIL-B2, con esta plataforma, que van a ser muy pocas, creo que se van a limitar a se me olvidó la contraseña otra vez, soy yo el del otro día y tal. Bueno, pues eso, CAO periférico. Esto lo hacen al momento, pum, pum. Y las contraseñas, las claves que non teño as dos meus alumnos. Digo, mínimo, pero interesante. Esta plataforma del B2 está ligada ao desenvolvemento do XADE, da xestión dos centros, de tal maneira que usuarios, profes, alumnos e tal, se están renovando permanentemente, non? Co cual, non fai falta nada. Cando teñades as claves dos usuarios, son as claves para sempre, van cambiando ano tras ano, se van actualizando. Un rapaz novo que cambia de centro, pásanlle as claves para o novo centro, xa é socio outra vez de tal, desde o centro novo, si é plan B. Sí, profes novos, profes que cambian, non? Sustitutos, tal, etc. Isto se vai renovando permanentemente, vale? Se tedes o programa Coja, bueno, pois xa directamente o usuario de Coja é o usuario desta plataforma, vale? Pero en calquera caso, dúbidas sobre este tipo de cousas, non? De usuario, contraseñas, rollos dese tipo, CAO periférico, teléfono, correo, atención inmediata, solución rápida e tal. Outras cousas máis de tipo uso, filosofía del asunto, pois falamos. Hai un programa de webinars que recibiredes, seguro que recibides, cada mes hai unha proposta. Webinars son pequenas píldoras, non? Formativas, breves, interactivas e tal, que despois ademais están na plataforma, están gravadas, que se poden consultar. Tamén, bueno, poden ser útiles, vale? E nada máis, penso que con isto, non sei se queda algunha dúbida sobre... Vedes que temos, eso, estatísticas, o sea, eu podo saber, por exemplo, dentro de... A ver, non é que vaya a facer, pero dentro de un mes podo mirar a ver si todos os vosos centros xa empezaron a probar a Rolve. Non o vou facer, digo que podo, pero vamos, eso non se me ocurriría. Pero sí que vos digo que vos animo, porque realmente a ferramenta está moi guai. E como decía Nine antes, Anxos Paz do IES de Brión, empezade por utilizar a vos. E a mellor maneira que vos invito a facer é dicir, oye, facedevos socios, mirade, baixade un par de libros, lede un pouco por ali, que probando a todo fácil que é o inmediato, sabes, en calquera momento da noite, do día, da igual. Se me ocurre, voy a ver se lo hai aquí. Sí lo hai, pum,
me lo bajo, me lo estoy leyendo. Gratis, qué guai. E entón, eu penso que é a mellor consello, vale? E nada máis. Algo máis, Eva? Pois Non sei vamos. se hai algunha dúbida, algo que queirades comentar. Hai unha pregunta ali ao fondo, sí. Hola, boas. Hola. Cando falas das estatísticas, queres dicir que só consultades vos as estatísticas. Sí, non sí. temos acceso, non? Non, efectivamente. Podemos articular, de feito xa o falamos, de articular algún sistema para... Bueno, de feito, hai unha cousa que xa imos facer e que recibiredes. Mira, Hilda, que está a compañeira da asesoría que está ali, bueno, aí cerca de, aí atrás contigo, non? Estábamos falando outro día porque este ano está en marcha unha das estatísticas destas que se fan a nivel do Ministerio, non? Que vos piden un montón de datos sobre as bibliotecas escolares que tedes que cubrir, e hai un campo que pregunta sobre o consumo que facedes de lecturas digitais, non? Claro, todos os centros do Plan B podedes ter un dato claro de decir cantos volúmenes se consumiron por o vosso alumnado e profesorado, por a vosa comunidade durante este último curso escolar. Ese dato imosvolo enviar, porque estamos no proceso de recabalo. Foi un pouco o rollo porque, bueno, son moitos centros e hai un dato moi concreto, pero están preparándonos eso para que vos mandemos un correo que vos mandará Hilda dentro de un poucos días, porque estamos a punto, que dice, para a casilla tal que vos pregunta cantos usos facedes de tal, pois este curso, mirade, no voso centro, fixose un consumo de X fondos aquí e tal. Se cadra mellor algunha estadística máis, pode ser interesante para os coles, sobre todo estadísticas cada quen do seu, non? Seguramente, pero bueno, algunha máis xeral tamén pode ser, bueno, ilustrativa, chula, non? Eso tamén podemos facer chegar, pero non hai unha, digamos, unha posibilidade, por ahora, o mellor podemos ver a posibilidade, non? De que o interfaz que consultades aos centros teña un tema de estadística, E outra pregunta. Eu, cando recibín as claves, non, Sí. de toda a comunidade educativa, Sí. eu preguntei se era posible recibir claves do persoal non docente, non, para Sí. que tivera acceso a ELBE. Sí. Dixéronme no seu momento que non. Pero ahora sí. Agora sí, vale. Sí. Mellor. Sí, é que hai pouco que sí. É un desenvolvemento tamén técnico, pero ao principio non se podía, era un problema non desto, sino de Coja, que isto depende do programa de biblioteca. Agora xa se pode. Entón, cao periférico, quero facerlle os carnés a estas persoas que son personal docente tal e cual. Claro, que eu fixen os carnés en Coja, Sí. pero claro, non sei as claves, o sea, o contrasinal para entrar, Claro, nin a... tú cámbialle, o sea, dalle unha chamada ao CAU, porque ahora sí, é un persoal, como se chama? Persoal, o sea, hai un perfil que non é externo, Claro, non? non sei Externo, como creo que se creaches chama o externo. usuario, o lóxico neste caso sería crear un perfil de usuario externo. Externo, sí. Eu creo que hai incluso a pestana de persoal non docente ou algo semellar. Algo así, pero ti chama ao periférico, xa che di, porque hai pouco que xa habilitaron eso para que teñan Para que se tamén active, as claves de LB2 claro. sexan usuarios con todos os dereitos, igual que calquera alumno e tal. Moitas grazas. A ti. A ti. Máis dúbidas? No? Bueno, pois entón, a comida, onde a temos? Na cantina, non? Que está, bueno, a carón, xa sabedes, aí enfrente, non? Bueno, pois entón imos seguir tecendo redes xa máis de preto na comida, vale? Vémonos á volta da comida.